comunitarios municipais. E, por outra, as bases das axudas básicas de emerxencias. Dúas liñas de axudas, de subvencións que ascenden a 3,7 millóns de euros e que están dirixidas aos 51 concellos da provincia con poboación inferior a 20.000 habitantes. En concreto, no relativo á primeira delas, centradas nos servicios sociais comunitarios, poñemos a disposición dos concellos algo máis de 3,1 millóns. Os recursos distribúense do seguinte xeito. 1,2 millóns dirixidos a sufragar a prestación directa do Servizo de Axuda no Fogar, o que se coñece comumente como SAF, e 1,9 millóns de euros para cubrir os gastos de persoal dos servicios sociais comunitarios nos concellos. Aquí, cada un dos 51 concellos da provincia con poboación de menos de 20.000 habitantes vai a ter a disposición un mínimo de 24.000 euros e un máximo de 120.000 euros. Esta é a horquilla na que se manexan as contías que inxetaremos nos concellos de menos de 20.000 habitantes. No caso das axudas básicas de emerxencia, a segunda liña que aprobamos nesta xunta de goberno, que se tratan recursos para que os concellos poidan atender as demandas da cidadanía que se atope en situación ou risco de inclusión social, tendo en especial atención a aqueles que teñan menores ao seu cargo. Aquí vamos a mobilizar 600.000 euros. Deles, 400.000 van destinados a gasto corrente, como pode ser a alimentación, o uso de vivenda, o pagamento de servicios básicos, suministros, e logo 200.000 para investimentos. A contía máxima para cada concello vai desde os 7.800 euros aos 14.000 euros. E rematado o capítulo no referente a servizos sociais, pasamos a turismo e facémolo con recursos que ascenden a 230.000 euros para prestar unha mellor atención e servicios aos visitantes dos castelos de Soutomaior, de Sobroso e o Museo de Pontevedra. En concreto, pois, oximos abxudicar a xestión do Centro de Acollida e Atención ao Público dos castelos no Castelo de Soutomaior por un importe de 196.000 euros ao ano. Que inclúe este servicio? Pois, entre outros, inclúe o control de acceso, a venda e a reserva de entradas, o acompañamento e a explicación tanto da musealización como dos xardíns, tamén a atención e a información ao público e a elaboración de enquisas e a colaboración na celebración de actividades. E logo, no que se refire ao Museo de Pontevedra, Castelo de Soutomaior e Castelo de Sobroso, tamén nesta xunta de goberno imos axudicar por algo máis de 30.000 euros ao ano o desenvolvemento dunha plataforma tecnolóxica de xestión automatizada das visitas. E con esta ferramenta, con esta plataforma, queremos mellorar o sistema de acceso á venda de entradas dos 3 centros a través dun sistema de tickets unificado e interconectado. E así, este novo sistema, o detalle, o que vai a permitir é adquirir entradas, reservar visitas, pagar mediante sistemas como Bizum e outros, estará operativo en inglés, francés, italiano e portugués, ademais de español. E antes de rematar, xa que estamos a falar de turismo, eu quixera aproveitar esta ocasión para anunciarvos que o vindeiro xoves, 18 de xaneiro, imos a presentar no hall aquí do Pazo Provincial un adianto da nova campaña de promoción turística da provincia para este ano 2024, que o vamos a estrear en Fitur, que será neste mes, celebrado a partir do día entre o 24 e o 28 de xaneiro, onde nos desplazaremos para dar e coñecer a ampla e diversa oferta do noso destino. Eu, pola miña parte, pois non teño máis nada que engadir e quedo á espera das preguntas que queirades formular. Sí.
Bueno, non habendo máis preguntas, pois quedamos emplazados para o próximo venres, se non hai novidade. Mm, que? Ah, no, digo da rolda de prensa, xa, eu que xa... É verdade. Que? Bueno, bo día, venga.